En segundo lugar, damos un paso máis na defensa do sector eólico en Galicia. Decidimos solicitar formalmente a comisión bilateral entre a Xunta de Galicia e o Estado para negociar alternativas de futuro para o sector eólico na comunidade autónoma. Dende o primeiro día en que se aprobou o último decreto estatal, a Xunta mantivo unha firme postura e seguirá mantendo esa firme postura. Somos firmes ahora de recoñecer que existen causas objetivas que eliminan as primas para a enerxía renovable, dado que debemos máis de 24.000 millóns de euros como déficit tarifario. Pero tamén somos firmes ahora de solicitar o goberno un novo marco retributivo para que dé garantías de futuro aos parques eólicos eficientes. E Galicia ten parques eólicos eficientes. Por lo tanto, solicitaremos formalmente a comisión bilateral entre a Xunta de Galicia e a Administración Central do Estado para discutir, para proponer e para presentar como comunidade autónoma as nosas alternativas para aceptando a eliminación das primas a cambio propoñendo un marco retributivo que de seguridade os proxectos eólicos en curso na comunidade autónoma dendo o punto de vista da eficiencia dos parques eólicos que están en Galicia.